Bo día, rapazas, rapaces, confiando e desexando que todo vaya ben, iniciamos unha semana máis estas clases a través dos medios digitais. Nesta terceira semana imos rematar co estudo e análise do pronome persoal. Na videoclase de hoxe aparecerá un videoscript, non a presentación de aula, sino un videoscript onde se explicará polo miúdo a colocación dos clíticos ou pronomes persoais átonos. Ao final do mesmo teredes a parte práctica que debedes de desenvolver para afianzar e repasar toda esa explicación teórica e despois deste farei unhas pequenas indicacións para desenvolver esa parte práctica. Ben, comezamos. Imos traballar nesta videoclase coa colocación dos clíticos ou pronomes persoais átonos. Este apartado é relevante porque, a máis de aprender unha cuestión do propio pronome persoal, tamén nos vai servir para usar o galego, sobre todo na lingua escrita, máis correctamente. Lembrade que a colocación do pronome ten unha incidencia moi importante na corrección ortográfica. Comezamos entón. O primeiro que imos salientar é que o clítico nunca pode iniciar un enunciado, ou o que é o mesmo, non pode ir en posición inicial absoluta. Como podemos ver no exemplo, empregar "lles explicou o pronome esta semana" é incorrecto. O pronome debe ir tras o verbo. Explicoulles o pronome esta semana. A colación disto, debemos lembrar que o pronome átono carece de acento de intensidade, polo que sempre necesita apoiarse nun verbo. En esta referencia é onde imos atopar a base da súa colocación. Teremos dúas, enclítica e proclítica. Enclítica, ou posposta ao verbo pegado a el, é a posición non marcada, non condicionada, considerada como a posición natural, vai nesta por regra xeral. Proclítica, ou anteposta ao verbo separado del, é a posición marcada. Porque un elemento que precede o verbo aféctalle de forma que provoca que o clítico teña que mudar a súa colocación. Imos partir de 5 supostos básicos que determinan a súa proclise. Negación. O verbo vai precedido dun elemento que provoca que a oración sexa considerada negativa. Partícula interrogativa e exclamativa. Oracións iniciadas por pronomes e adverbios interrogativos exclamativos. Conxunción subordinante. O verbo está nunha oración subordinada e a partícula que a introduce provoca a proclise. Indefinidos. Algúns provocan anteposición. Podedes velos na páxina 85 do libro. Adverbios. Parte afectan o verbo e provocan a proclise. Tedes na páxina 85 os casos máis evidentes. Unha última referencia é o uso na lingua oral. Nesta, maiores, tamén temos a posibilidade de proclise cando empregamos a lingua nunha entoación enfática ou desiderativa.
ter varias posibilidades ou opcións na súa colocación nos seguintes casos. Primeiro, verbos en forma nominal ou non persoal. Cando vai acompañando a un infinitivo ou xerundio, o participio non leva pronomes átonos. A posición enclítica sempre é correcta, a máis de ser a posición, por regra xeral, con estas formas verbais. Pero temos a opción de que vaya tamén proclítico, cando a forma nominal está precedida de preposición, negación ou conxunción. Temos dúas posibles colocacións. Podemos observalo no exemplo. De explicarnos o pronome, estudarémolo. O pronome nós vai enclítico a explicar, pero como este verbo vai precedido de preposición, tamén podería ir proclítico, de nos explicar o pronome, estudarémolo. Ambas opcións son correctas. Segundo caso, perífrases verbais. Apoiándonos no exemplo, terei que estudalo nesta unidade, vemos a perífrase verbal ter máis que máis infinitivo. Unha perífrase é un conxunto de dous verbos que poden levar un nexo. Entón, con que verbo vai o clítico? Pois imos ver que temos varias opcións. Enclítico ou proclítico a forma conxugada. Sempre enclítico a forma nominal. Vedes que a negación non afecta a colocación co infinitivo da perífrase. Se a perífrase ten nexo, pode ir entre o nexo e o verbo en forma nominal. Esta última é considerada gramaticalmente un uso máis coidado e formal da lingua. Para rematar, imos concluir cun caso particular e peculiar da colocación do pronome persoal átono, o que chamamos a interpolación. A interpolación consiste en incorporar entre a orde lóxica do pronome proclítico e o verbo que acompaña un elemento que se introduce entre ambos. Esta forma de usar o pronome aparece con frecuencia en cantigas populares e o refraneiro, pero non é moi habitual na literatura moderna. Os elementos interpolados máis frecuentes na lingua falada son adverbio de negación non, pronome suxeito, adverbios, e outros elementos en determinadas funcións, como pode ser en complemento directo ou suplemento.
pois xa rematada toda esta explicación sobre a colocación dos clíticos, simplemente facervos unha pequena apreciación. Ao final, tedes a parte práctica, a tarefa que debedes de desenvolver pois para afianzar todo o que acabamos de estudar. Hai un exercicio no que vos piden que localicedes os pronomes persoais átonos nun texto. E unha vez que os tedes localizados, o que tedes é que indicar a súa colocación e xustificar esta. Ben, para indicar a colocación só podemos utilizar a denominación enclítico e proclítico. Non vale outro tipo de identificación. E despois, para xustificar a súa colocación, debemos de acudir a todas esas regras gramaticais que acabamos de ver que xustifican o uso do pronome persoal átono a respecto do verbo do que depende. Ben, pois calquera dúbida que tiverades ou que teñades sobre esta parte da materia, xa sabedes que contades coas canles habituais para poñervos en contacto comigo, ben correo, ben agora tamén o grupo de Teams, e até a próxima comunicación, despídome con moitos ánimos e abur.